Debemos ser conscientes de que os resultados da nosa xestión de hoxe heredarán na os que xestionen o país mañá, pero, sobre todo, o herdarán cada galego e cada galega, os seus fillos e os seus netos. E esos mesmos resultados serán os que garantan a sustentabilidade dos servizos públicos. Os orzamentos do 20 de ano destinarán os servizos públicos prácticamente 8 de cada 10 euros, é dicir, 80% do total dos recursos máis que nunca na historia da autonomía.